A ver se podo conectar ben o que quero dicir. Quero falar do amor propio radical, voulle chamar eu así, usando a idea de Carl Jung de integrar a propia sombra. Non vou afondar porque é moi complexo, e se despois vos parece superinteresante, podo falar máis disto. Carl Jung diríanos que temos o arquetipo da persoa, que é aquilo que amosamos, e temos o arquetipo da sombra, que son as cousas que nós non acabamos nin de aceptar nós, témolas como agochadas. Moitas teñen que ver cos mandados sociais, isto non está ben, isto non é correcto, isto non é así. Carl Jung falou de algo que a min me costa falar e non me gusta a veces falar, porque enseguida se cae na idea de que se romantiza a dor. Mais non hai romantización. El falou do rexeitamento, algo que eu falo sempre, a necesidade de aceptar que unha persoa te rexeita ou que estás expulsada, non, dunha pertenza, que é unha forma de rexeitamento. El falou disto como a unha oportunidade para te integrar a sombra. Se ti integras o arquetipo da sombra nese arquetipo da persoa, és unha persoa como máis completa, máis enteira. A idea ten que ver con enfrontar esa dor. Que pasa cando a ti te rexeitan? Ti o que faz é revisarte ti. Que pasa comigo? Que é o que está mal en min? Eu lembro un rexeitamento moi espectacular que eu vivín na miña vida porque foi inesperado, nun vínculo afectivo sexual destes, que eu preguntei directamente, digo, que hai de malo en min? Que é o que está mal? E non obtiven resposta. E aí esas rompementos que hoxe se dan tanto, ese ghosting, esa desaparición, non? Que non obtén unha resposta, porque podía ser unha resposta a que sexa mellor, peor, que che guste ou non che guste, pero que dea unha explicación, mas non a hai. Daquela ti revisaste ti. E aí, por iso Carl Jung diría que a ferida é a fenda pola que entra a luz. É esa metáfora de agora que eu estou ferida, por esa ferida entra unha luz que alumea a miña sombra. E eu miro que está mal en min, que fixen mal, non? Empezas todas estas cousas mentais de, pois eu preocupeime, eu aceptei a persoa con todo o bo e o malo, pero aquí igual fun moi intensa, igual, todas estas cousas, e valas revisando, e cóllelas, e podes integralas, dicir, vale, pois efectivamente eu era esta persoa, e ela, ou o espazo mesmo, non? No vínculo afectivo, no vínculo de parella é moi impactante. Rexeitou todo isto, mais a min gústame. A min gústame ser así, non? É máis importante isto para min que esa persoa. Que quen te rexeita non che quere ben, que aquí tamén encaixa moi ben o do Logos. Todo ten que ter unha lóxica. A miña vida, si, eu teño que o mito da miña vida feliz, libre, independente, todo isto é un mito. O meu Logos ten que ter orde e lóxica. Logo, unha persoa que me rexeita non me quere. Logo, eu por que quero esa persoa na miña vida? Ou por que quero a súa validación? Aquí, eu vou non explicar así, prodúcese algo como esta idea de tive unha relación moi mala, onde me trataron moi mal, onde me feriron, non? Que eu podo dicir, este sería o meu caso, non? E logo coñecín alguén, amosoume o que é o amor, amosoume as cousas valiosas de min, así como unha persoa ao rexeitarme, non? Me fai ver todo o malo de min, esta nova persoa, non?
pois sería como se esa nova persoa foses ti. Por iso Carl Jung aí falaría da soidade e incluso do adictiva que chega a ser cando ti integras a túa sombra. Aquela cando ti, despois dun rexeitamento, quedas aí parada, mirando, sí, nesa ferida, a través dela, que é o que ves, esa é a túa nova relación. E aí está a persoa que ven a mosarche o valiosa que és, e todas as cousas que ti tes. E esa persoa és ti mirándote. E soa como moi místico, pero non é tan místico. Dicir, a mí non me gusta falar de Jung porque é como todo moi máxico, mas non é maxia ningunha. É un traballo real de introspección, de autocoñecemento, de autoanálise. E aí nace ese amor novo que che amosa o mellor de ti. É o amor propio. É un amor propio radical. E non é narcisista. Porque ti xustamente miraches as túas sombras. Miraches aquelas cousas de ti que a veces non encaixan co mandado. Por exemplo, no vínculo de parella. Eu podo mirar en min como eu non son unha muller que encaixe nunca nun relato patriarcal. E desde aí, eu neste caso desde o feminismo, cada un fará, non, o seu traballo interior. Eu, por exemplo, desde aí reforzo esa idea feminista que sería moi Simone de Beauvoir, non? De non mirarme en comparación con ou a través de outra persoa. Mas isto funciona para todo, non? E ten que ver coa idea da morte simbólica. Aquela versión miña que existía nese vínculo, cando a rexeitan, morre. E ti tes que facer un loito por esa versión, porque eu quería esa versión. Eu quería ser esa versión. E non é o loito pola persoa que non te quería, porque ninguén, cando usa a lóxica, quere na súa vida alguén que non lle quere ben, e non é un loito pola relación que rematou. É un loito por ti. Pola versión de ti que se che pasa como a min, que te pilla nun momento de crecemento persoal, ti querías esa versión. E querías medrar. E querías medrar con esa persoa. Mas a persoa rexeitoute. Non quixo medrar contigo. Logo esa versión morreu. Esa versión túa esa morte simbólica, non? Ti morres, por iso é tan doloroso, ti morres simbólicamente. Ademais, o rexeitamento emocionalmente enfróntate á morte. Que isto expliqueino xa hai moito tempo en vídeos. O abandono, esa fuxida, o ghosting, o rexeitamento, ese non te quero, pero non che explico nin por qué, non te quero por ser ti. Se ti foses outra, eu queríate. Sabes? É dicir, vou querer a calquera outra vez, todo o mundo, calquera outra menos ti. Porque eu vin, eu sentín isto daquela, isto enfróntate ao medo á morte. Porque ti emocionalmente, un ser humano, antigamente, non? Unha vida de tribo, se te abandonan, morres. E se te rexeitan, que é o abandono igual, ti morres. Vale, pois aquí prodúcese unha morte simbólica. Cando a ti unha persoa te rexeita, ti morres. É un pouco exagerado, pero é certo que esa versión de ti morre. Para sempre. E cando eu digo acéptao, e cando ti aceptas que esta persoa non te quería, non lle importabas, e permites morrer a túa versión, ti medras. Ti, Kant diría que trascendes a experiencia.
Carl Jung diría que ti integras a sombra. Aproveitas esta ferida para integrar a sombra. E aí nace ese amor propio radical. Porque ao mellor ti ese camiño, que ti querías esa versión de par desa persoa para andar o camiño a canda esa persoa. Se ti te agarras forte á túa versión, daí, ti non podes andar. Ti non podes arrastrar o teu propio cadáver. Todos eses ocos que a ti che quedan, pola falta non da persoa, senón da túa versión de par da persoa, que se ela medrase contigo, porque o vínculo de parella é para medrar. E se non é para medrar, é para enredar e non vale nada. Sí? Pero ti, ao non medrar ca persoa, eses ocos valos enchendo ti soa. És ti contigo. Por iso, Carl Jung diría que esa soidade despois é adictiva. Non é soidade en sí, é tempo contigo. Ese amor propio radical tamén precisa de tempo, de adicarte tempo, de pasar ese tempo contigo vendo como enfrontas dificultades, como vives os teus éxitos e as novedades. E ese oco que había ser da outra persoa, non? Que as vidas ían converxer e ían encaixar, agora están cheos de cousas que son túas. E aí sería como se isto agora tivese que encaixar, por isto, ademais, hai que romper os vínculos. Esta persoa nunca máis encaixa aquí, porque estes ocos xa non están. E aí, Carl Jung tamén nos diría que aí estás máis preparada para un amor maduro. E eu explico así: alguén que non teña que vir encher eses ocos, porque xa están cheos. Ten que ser alguén que non encaixa porque os seus propios ocos tamén están cheos do seu crecemento persoal. E isto síntese, por exemplo, cando ti volves falar cunha persoa que te rexeitou, que te magoou, pero ti fixeches ese traballo e daste conta que se a persoa non medrou, estálle falando a unha versión de ti que morreu. E se ademais te rexeitou, esa versión de ti matou na persoa. Mas o vínculo líquido, estas relacións sin principio nin fin, coxean moito de querer volver, é dicir, gardo o vínculo residual porque eu vou e veño, a persoa tamén ven recuperar a versión súa que era contigo. Pero se ti medras non está. E isto sintes, a persoa fálalle a alguén que non existe, que existía de par del, en tanto iso non morreu. É que non é a morte do amor. É a morte simbólica da persoa que ti eras. E a nova versión non pode soster a anterior. Hai que morrer, hai que tamén matar a versión da persoa que ti querías. Ti non podes idealizar unha persoa do pasado, mesmo que a rexeitases ti, non? Porque se a rexeitaches foi por algo. Non podes idealizala. Tamén tes que buscar unha orde e algo coherente que diga, pois eu rexeiteina, pois moitas veces porque eu medrei e a persoa non medraba. Eu isto tamén o vivín hai anos. E eu quero medrar. E o home, hai moitos anos, sendo moi nova, o home que está de par de min non medra, non quere medrar. Eu teño que soltar isto. El está apegado a unha versión de min, pero eu, pois, daquelas, non? Que tiña 20 e poucos anos, pero eu xa teño que medrar. Non quero ser esa versión. E aí hai un loito máis agradable, non? Porque és ti quen decide matar esa versión de ti,
Eu creo que a grande dificultade do amor maduro, adulto, auténtico, real, libre, sí, que recoñece a outra persoa como a ser humano, que a mira enteira e que se permite tamén amosarse enteira, non? A grande dificultade é que hai que medrar xuntos. Se un decide non medrar, o outro só ten dúas opcións, que é seguir e medrar ou conformarse con ser aquela versión. Dicir, quedarme así. É un amor que non espera. Ti tes que ir medrando, non? É como se usáramos un pouco a linguaxe de Jung, é como que o universo dache unha oportunidade de medrar, como se na túa empresa che din para o mes que ven precisamos alguén neste posto, queren o ascenso, ti tes que collelo, e senón vai ser para outro, non? Pois é como se o universo, isto sería moi Jung, non? Crease esa sincronía de colocarte nun momento vital, non é maxia, no que, polo que sexa, porque hai unha conexión emocional real, e iso non se pode negar, ti tes a oportunidade de medrar. E ou acolles, ou quedas aí. É algo así. E a oportunidade non che dá a outra persoa. A oportunidade vela ti. Dase. Non é que ti tes que dar as gracias ao universo porque che puxo esa persoa diante. A idea de sincronía de Jung fala da causalidade. Non é casual que iso se dou. É algo que pasou e que pode ser a causa de ti medrar, de ti mudar. Cando non se dá, que eu creo que é moi difícil, non? Que isto é, eu diría que atopar un amor así, eu a estas alturas da miña vida, non? Onde a persoa colle o ascenso e di, veña, vamos, e habemos tropezar, e habemos, non? Pero se tropezamos e nos erguemos xuntos, imos para diante. Eu creo que hai poucas oportunidades na vida así. Por iso tamén é tan doloroso ese rexeitamento. Sí. Por iso, cando se dá esa causa na que ti poderías medrar, ti podes integrar a sombra renunciando a esa versión de ti e a persoa. Iso si é priorizarte. Iso si é dicir, pois eu vou medrar. Meu amigo, quedas aí. E Jung tamén nos diría, non? Que na mediana idade é un momento moi favorable para que che pase isto. Ti se ademais conectas coa finitude, eu cando falo e digo, a mí non me quedan outros tantos anos, non? Para andar con tonterías. Aquí o meu carro anda e quen anda e quen non queda atrás. E daquela sí que tes ese punto que a min pásame moito agora, no que realmente sintes que estás moi evolucionada. Eu teño amizades espectaculares que tamén son persoas que están sempre, non? Inquedas, medrando e traballándose, que se di. Pero o meu, por iso é un amor propio radical, na maior parte da miña vida o meu referente xa son eu. Eu teño 47 anos e creo que na miña vida houbo acontecementos suficientes para que en moitas cousas o meu referente sexa ir ao pasado e dicir, patiño, tía, ti xa pasaches por isto, por isto, por isto. Sí. E son o meu propio referente en moitas cousas, non? Para superar unha dificultade, a veces bástome como referente.
E as persoas na miña vida acompáñanme. Mais sí que, de algunha forma, esta idea máis junguiana, non? Do referente a mestra espiritual, hai moitas cousas que eu son a miña propia mestra espiritual. E iso é moi bonito, por iso lle chamo amor propio radical. É tan radical que está cheo de admiración propia, pero non é narcisista, porque esa admiración nace de mirar os teus erros, as túas imperfeccións, si, as túas dificultades, os teus medos, as túas inseguridades. É un amor de verdade, porque nace de integrar a sombra e verte inteira. O amor é moi bonito. Se é propio, é máis bonito, porque ese non che falla. É para toda a vida. E se é radical, pois moito mellor. Porque o único amor eterno, ata que a morte nos separe, non, é o amor propio. Porque nin a morte te separa. Si? Aí ti si que vas morrer co teu amor. Que bonito.